Pues estamos aquí na, na mellor tenda de moda alternativa de Vigo, La Roca, na casa de Cris, festexando, bueno, asinando discos de estes 10 anos na rúa, que acabamos de editar un disco en vinilo e aquí estamos asinando para toda a peña. A este disco se chega despois de 11 anos e medio de andadura, ¿no? Despois de rematar a gira de 10 anos na rúa, como colofón, pois queríamos ter algo físico de recordo. Que mellor recordo ou que mellor souvenir que un disco de vinilo, ¿no? Que tanto coida o son e que tanto había mima que a música. Todo de alguna forma, había que rematalo e así está perfecto. Sí, está guai poder ter eso, o primeiro vinilo coa nosa voz, coa nosa música nas nosas discotecas, ¿no? A gira de 10 anos na rúa, pois tres días despois comezamos outra nova aquí no país, unha gira a nivel galego que se chama De Cuncas e de Mar. É un tour galego de sete, bueno, acabamos de ampliar a sete cidades. E bueno, aquí en Vigo vamos a estar dentro de nada, o sábado 14, despois pasaremos por la Capitol en Santiago, por la Sala Berlín en Ourense, un festival en Lugo, e temos tamén o Aturuxo, o noso Aturuxo de Bueu, Ferrol na sala non sei que hoy. Bueno. Super 8 de Ferrol, eso é, ostras. Si, estou farto de sabelo. Estamos tamén pendentes agora de editar unha reedición de Utopías Emergentes, pero totalmente en galego, para apoiar aos presos políticos, aos presos e presas galegas independentistas que están a sufrir unha tortura moi radical por parte do Estado español, sendo trasladadas a cárceles de... bueno, moi longe de aquí, e facendo que as súas familias non poidan visitalas, e sendo aparte condenadas, pois, de unha maneira brutal, ¿no? Entón, ese é o noso grande area para colaborar con esta causa e que, bueno, poidan vivir estas persoas un pouco mellor dentro do que lles toca en este sistema capitalista así. Convidábamos a todos a que o día 14 sábado celebremos o carnaval xuntos na fábrica de chocolate, en Churruca.